Robert. Gracias por estar ahí. Aquí estamos, en directo. Maestros, Candela, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Tocounos a lotería a todos, pero viñamos traballar igual. Ahora falaremos, porque van ser as 10 menos 10 da noite, tocounos a lotería do Land Rover, pero vamos a explicar que cantidad nos tocou. Bon, ven aquí porque esto voy a haber que explicar, esto de aquí. No, ven para acá. ¿Qué pasó, Roberto? Contame, dime, ¿qué pasó? ¿Qué pasará? Mira qué película tengo montada aquí. ¿Qué pasará? ¿Qué queres? ¿Qué pasó? Miren para aquí, Miren o drama que hai aquí. ¿Qué? Falta xente ou o que pasa aquí? Montache unha boa fai 2 semanas. Isto foi tremendo, Montache unha boa, Isto foi a 15 días, non máis? Mais ou menos, sí. Hai 15 días. Isto é o motivo polo que esta grada está baleira hoxe. É culpa miña, sí ou non? Sí, é culpa túa. Culpa miña. Montache la boa. Veo aquí un señor, o mellor xa non vive. No, vive, me parece que vive. Veo aquí un señor e dixo que viña dun sitio que eu creía que non existía ese sitio. Canicouba. Canicouba. Recordamos o que pasou ese día. Vamos ver o que pasou ese día. Chamase a parroquia Canicouba. A parroquia chamase a Canicouba. É de Pontevedra. Esa é unha broma, Que sí, que é verdad, que é verdad. Que é verdad. Poñede o teléfono que chama alguén de Canicouba, se existe eso. Hai unha chamada de Canicouba. Onde vives, Laura? Eu vivo en Canicouba, desde fai 11 anos xa. Pois parece ser que existe Canicouba. Existe Canicouba, sí. Sí, ali cerca... Existe Canicouba. Ao sur de Pontevedra. E vas flipar. E sabes canta xente vive en Canicouba? 200. Mais ou menos. Cando se fixo o reconto xe pola mañá. Sí. Mais ou menos 200 e tes 43 aquí. Está o 30% da parroquia. Aquí. O sea, das 200 persoas que viven en Canicouba viñeron 40 e pico. 43, 44, me parece, algo así. Vale. Sí. Roy, pero cuidado, que Roy... Roy porque está ali con Aitor. No, porque montache unha tamén con Roy bonita, sabes? Que pasou, Roy? Fixen un himno. Perdón? Fixen un himno. Un himno de que? O sea, para Canicouba. Fixes unha canción? Como a súa canción de himno. Que lle fixe unha canción? Como un himno? Un himno de como... pero de él. Pero pa que van querer os de Canicouba un himno? Sempre mola ter un himno, joder. Pero que van ir ás Olimpiadas, levar unha medalla ou algo. Pero que sei, é moi bonito, Pero en que te vas a... Poden entrar na súa historia. Sei moitísimo de Canicouba. Teñen auga que potable, moi boa. Teñen auga potable. Non teñen que beber xurro, sí, claro. Claro. No, pero fixe unha canción má chulada, Eu creo que... Vale, cal é a idea? A idea é poñer o himno, que eles reaccionen por primeira vez en directo. Eles non escoitaron o himno? No, ninguén, non. Vale. Non saben que teñen un Pero himno. eles que están aí detrás van a entrar. Sí. Aí no portalón. Sí. E eles entran e tú pos o himno de Canicouba. Eu poño o himno de Canicouba que fala da súa historia. E vai con eles. Vou con eles tamén. Veña, vale. Espera. Deberías ir con eles, da banderao. Pero eso non vai quedar ben. Sí, confía. Hai que facer así, Camán, o único. O resto do público. Veña, pois poñémonos. Poñémonos para recibir os de Canicouba, non? Sí, a man levantar, chicos, chicas, veña, a man no peito, porfa. Que di o himno de Canicouba ao principio? Di moitísimas cosas, Canicouba. Vale. Xa non sabe. Sí, arranca directa, a verdad que sí. Venga, tú que vas facer? Tú vas con eles? Eu, como que irades, sí. Pero no outro peito, o sea, no aquí. Pero o himno está grabado? Está grabado, sí. Están ben, o que pasa é que tú estás ao revés. Vale. No outro peito, dice, sí. Doulle o play. Cantos son? Quen? Os de Canicouba. Son 250 habitantes, pero hoxe temos aquí 43. Pois xa, había 200 pola mañá xa e 50 máis. Bueno. 200 pola mañá, Roy. Eu que sei. Doulle play. Veña. Va. Vamos alá. Disfrutade, vale, nas casas. Adiante, a xente de Canicouba. Non sempre fuches no mesmo lugar, mas o teu encanto sabe onde está. Canicouba, terra de lenda, auga que corre, vida que ascende. Canicouba, hermoso retrato, longe do ruido, o mundo é máis grato. Auga fresca, sereno da vida, clima que envolve unha terra querida. Cani, cani, go, cani, cani.
Benvidos a Canicouba. Vale. Antes de nada, benvidos, pueblo de Canicouba. Esta pancarta, que na trouxo? No, esa é nosa. Esta é nosa. Sí. Non, digo por unha cousa. Sí, xa me din conta, pero... Non, dime conta, non. Aquí pon Canicouba con V Sí. e aquí pon Canicouba con B. Son as dúas válidas. No. Non. Son as dúas válidas. Valen as dúas? Sí, é ambidiestro. Ven pa aquí, Javier. Tú que eres o alcalde? Antiguamente. No, eu sou Javier. O alcalde no. Vale. Ahora non hai alcalde. Pero todavía. esta pancarta que na fixestes? Bueno, pois Ostras, fixemos. me rompeste 2 paus de escoba para facer a pancarta. E logo, hai que... Eso chamase reciclar. No, Javier, no. Non se chama reciclar porque era novos, entonces non se chama reciclar. Vale, e Canicouba é con V ou é con B? Antes escribíase con B, ahora se escribe de calquer maneira. Pero ten que haber unha seriedade, non? O sea, vale igual con V que con B. Sí. Pero vos no DNI que pon, con B ou con V? Con B. Con B. Con B. E tedes boa letra, verdad? Isto é a máquina, No, pero que en Canicouba din que a xente ten moi bo grafismo. Sí. A que sí? Hai de todo. Verdad, mudouse de sitio. Pero tú estudiache a Sí, historia de claro. Teñen o auga é precioso. O auga. A auga. Bueno, auga. Auga. É espectacular. É bonita auga, porque... No, porque dá moita vida, dá anos de vida. Ah, dá vida, sí. auga. Vale, Sei moitísimo. Pregúntame o que queires de Canicouba. Vale. Pregunta, sen medo. Cando é a festa? Pois- 25 de... Ah, perdón, ti. O 26 deste mes. O 26. Sí, 20. O 26 é o día Porque é 3. San Estevo, non? San Esteban, a máis San Amaro. E hai orquesta? Home, logo, como non vai haber orquesta? Satélites. Ah, trouxestes o cartel. Mira. Aí está con V. Hai festa o 25 e o 26. O 26. Que pena, se non iba a abordar o pregón eu se tuvera tempo. Home, claro, o que pasa é que ti o teu caché está un pouco elevado, non? Entonces... Non, iría gratis. Bueno, Pero isto coa lotería. Vale. Pois teño que disculparme aquí diante do pueblo de Pero Canicouba, bueno, parroquia de Canicouba. nun próximo ano fai sempre. E prometo visitar Canicouba. Cales son as seguintes festas? O 15 de enero, San Amaro. Bueno, bueno, pero tú eres de Canicouba. Eu sí. Pero, a ver, A ver, ahora a festa esta de San Ahora, Estevo. o 26. Vale. Pero a seguinte festa a cando? seguinte festa é o ano 26, ven sendo o 3 de enero. O 3 de enero do ano que ven. Hasta o 3 de agosto. O 15... Perdón, vamos a ver, Roberto. Roberto. Javier, están dicindo ali... Mira. Espera, vamos a ver. Roberto. A ver, cando é? Son o 3 de agosto de 2026, outra vez San Esteban de verán. Podemos ir en manga corta, en manga larga. Ah, para ir San Esteban de inverno e San Esteban de verano. Home, non. Este pueblo é un desastre, porque isto está todo mal. Somos moi festeiros. Está todo mal organizado. O sea, vale, ahora a festa é 25 e 26 desta semana. O día grande é o 26, Vale. que é o día propio de San E Esteban. despois, O 3 de agosto. vale, Por encima, ¿no? vémonos o 3 de agosto, entonces. Pero ahora hai al de No, Cacheiro. tiro chupado o caso, tiro chupado o caso. Hai en Cacheiro o día 15 San Amaro. Pero isto é O Canicouba, día- non estamos falando de Cacheiro. Pero que Bueno, fa... oye, pero Cacheiro pertence á parroquia de Canicouba tamén. Entende? Ao final é toda unha broma, non existe Canicouba ni hai nada, non? Mira, Roberto, teño aquí unha... Tú eres o que estuve outro día. Sí, xa non conocías, non? Monaguillo. Sí me justo, mirando Pali, hai que mirar Pali, dime. Mira, temos unha... Dime.
A ver, Dime. joder, xa se me atravesou este home. Nada. Que o día 15 Sí. deste mes Sí. fan San Amaro, é a terra, é o lugar onde vive Pero este que terá home. que ver San Amaro con Canicouba? É un lugar da parroquia, vai. Canicouba Roberto, componse de 3 lugares. Espera, esta señora quere decir algo tamén. Que pasou? Cacheiro pertenece a Cacheiro onde é? pertenece a Canicouba do Ayuntamiento de Pontevedra. Pero se Canicouba é parroquia, Cacheiro que é? Pertenecemos a Lugar. como lle queiras chamar. Roberto. E que hai en Cacheiro? En Cacheiro hai San Amaro, Santa Marta, San Francisco, 3 anos. Ostras, pois mira, festa todo o ano. Xa te dixo todo. Bueno, Que máis queres saber? isto vámoslo poñer en mar da Consellería e reordenamos todo e depois xa volvemos a falar, pero estou moi agradecido que esteñades aquí toda a xente de Canicouba aquí no Lanrol. Moitas gracias. Roberto, Joder, non podo, tal. Roberto. Existe Canicouba, mira, estamos na demarcación de carretera do Estado. Vale. Pero tú mira este cartel, pon, de frente. E tal. Que pon? Dar factura, huevón, que somos... Joder. Deixemos ya a cámara. A ver, Pon, joder. de frente, Ourense, Gran Montecelo, Pontevedra, Redondela, Vigo, o campeón, todo de frente. Para lado, Canicouba. Vale, para un lado, Canicouba. Gracias. Bueno, A xente que, como recollemos? Hai que recoller. Aí. Non hai presa, non, tranquilos. Tranquilos, non hai presa. Ahora xa o programa é LAN Canicouba, xa non pasa nada. O día que viñan os